habitantes de Calabria. Eu chamo-me Marta e hoxe os vou presentar o libro O mundo máxico de Lía. Trata sobre unha nena chamada Lía que ten moita vergoña e todos creen que é muda. Ela solo fala coa súa nai e cun trasno imaginario. Un día o pai chegou a casa e lle dixo hola Lía. Lía non respondió e como non respondió o pai enfadouse moitísimo e empezou a nena é muda. Lía foi á súa habitación. Cando chegou a noite, Lía viu o seu pai pola ventá. Ela saliu da casa e se escondeu detrás duns arbustos no portal do edificio. De repente, o pai a viu e Lía saliu correndo ata que apareciu o trasno Glock. Díxolle que se escondera detrás da súa capa porque era invisible e hacía que non se revela. E de repente, Lía, como correu tanto, chegou ata un ponte. Decidiu entrar con Glock. Cando chegaron ao ponte, se adentraban cada vez máis e máis. Cando estaban moi metidos, encontraron un mundo máxico no que tenían que encontrar un laberinto e adivinar a forma de salir. Si queredes saber o que pasa no túnel, podéis ler o libro. A min gustoume moitísimo porque é bastante divertido. Os personaxes son moi graciosos e chamo habitantes de Calabria.